Bos días, benvidos e benvidas a un novo webinario da Oficina Económica de Galicia. A temática do webinario de hoxe consiste en que pasos podemos dar para optimizar os procesos dunha PEME, como podemos identificar melloras, como podemos eliminar ineficiencias e, sobre todo, organizar mellor os recursos da nosa empresa co obxectivo de aumentar tanto a productividade como a competitividade. Antes de comenzar, mentras as persoas empezan a conectarse ao webinario, comentarvos que se tedes algunha dúbida ou algunha pregunta, podes escribila no chat e lembramos sobre todo tamén que para xestionar cualquier cuestión de maneira moito máis sinxela e moito máis personalizada, por suposto, podedes solicitar un asesoramento personalizado do que vos vai falar máis en concreto o noso relator de hoxe. Doulle a benvida a Antonio Monteagudo, experto consultor da Oficina Económica de Galicia. Bos días, Antonio, todo teu. Bos días a todos e todas. Vou comezar a compartir. Xa se debería ver. Vale, pois nada. Bo día a todas e todos. Gracias por acompañarnos hoxe neste novo webinario da Oficina Económica de Galicia. Antes de comezar, lembrarvos que a Oficina Económica de Galicia está pensada como xanela única para acompañar as empresas no seu día a día. Non só é facilitarvos información, senón que é tamén ofrecervos asesoramento, ofrecervos acompañamento acompañamento e coordinación coa administración. É dicir, despois ao final podemos algúns exemplos para que vexades en que podemos axudarvos desde a Oficina Económica de Galicia. Vale, entón, aproveitade esta ferramenta porque é tan sinxelo como entrar na página web asesoramento oficina económica galicia.igape.es e nun formulario solicitar dentro do ámbito que consideremos. Se non sabedes moi ben o ámbito, da igual, porque nos ao recibir xa derivamos o ámbito que sería correcto. Imaginarvos que necesitamos reorientar ou definir algunha actividade do noso negocio. Vale, pois vamos aí simplemente con cubrir 4 datos de contacto. Obviamente todavía non temos a función de telepatía activada, vale, con 4 datos de contacto, sobre todo o teléfono e o correo electrónico, vale, poñémonos en contacto con vos, bueno, axudaremos no que sea posible, vale, é un servizo gratuito, o cal anímovos a que o utilicedes. Vale, o obxectivo, como parte dese apoio, vamos a desenvolver este webinario. E cal é o obxectivo do webinario? Que le vedes unha idea clara do que é a mellora de procesos, vale? E que coñezades un método práctico para aplicar esa mellora de procesos, vale? Hoxe non vamos a falar de ferramentas, xa que moi probablemente vamos a deixalo para un próximo webinario. Vale, entón, un proceso que é unha secuencia de pasos para conseguir un resultado. Entón, vamos a ter un input, desenvolveremos unhas tarefas ou accións e obteremos un output. Moitas veces faremos eses procesos como sempre fixemos, non? Sen revisar ou avaliar se realmente é a mellor forma de facelos. Recomendo vos neste punto que botedes un ollo ao webinario que se desenvolveu fai pouco, vale, tamén aquí na Oficina Económica de Galicia, de creación de protocolos, fluxos e estandarización de procesos, que fixo o meu compañeiro Leopoldo. Vale, deixo vos aí o enlace ao streaming e a presentación, porque é moi interesante, porque está moi vinculado ao webinar de hoxe. Vale, outro aspecto a ter en conta e que me gustaría destacar é que moi vinculado ao webinar que desenvolvín de planificación estratégica, no entorno no que estamos, un entorno dinámico, un entorno moi competitivo. Entón, neste entorno todos o vivimos, os clientes son máis exixentes, os custes aumentan, a competitividade global, é dicir,
non é unha competitividade local, sino que os nosos competidores poden vir literalmente desde calquer lado do mundo, vale? E aquí hai algo clave. A eficiencia xa non é unha vantaxa competitiva, é unha necesidade. Vale? Se non melloramos como traballamos, podemos quedarnos atrás, vale? Podemos perder clientes, podemos perder ventas, podemos perder rendabilidade. Entón, é importante tratar de mellorar os nosos procesos. Vale? A mellora de procesos en que consiste en analizar como facemos as cousas e buscar formas de pois, aumentar a productividade, reducir os custes, simplificar os fluxos de traballo, adaptarse ás necesidades cambiantes da nosa actividade e adaptarnos ás condicións nas que se desenvolven esas actividades. Vale? E isto vamos a buscar tamén a mellora da rendabilidade. Vale? Non é facer máis, vale? Senón que é facelo mellor. Para unha pequena PEME isto pode marcar a diferencia fundamental na súa rendibilidade, vale? Consumir o mínimo número de recursos posibles. Vale? E aquí entra unha ferramenta que é moi sinxela, vale? Pero a vez é moi potente, o ciclo PDCA ou PHVA ou ciclo de Deming, vale? Tamén coñecido como ciclo Deming, que foi quen xeneralizou o seu uso despois da Segunda Guerra Mundial. Vale? Este ciclo a que nos axuda? Axúdanos a pensar antes de actuar, moi importante. Primeiro planificamos e despois actuamos. Moitas veces o día a día non nos permite pararnos a pensar en como se fan as cousas ou como facer as cousas, sino que executamos directamente, vale? Entón, pensamos antes de actuar. Probamos os cambios dunha forma controlada, que sería a parte de facer. Aquí, a parte de facer, vale? Medimos os resultados, verificámoslos, vale? E unha vez que comprobamos que efectivamente iso que plantexamos funciona, estandarizámoslo. É dicir, o que funciona pasa a ser o estándar. É o máis interesante deste ciclo, que non se trata de executalo unha vez, senón que se trata de executalo constante e continuamente, o cal leva, vale, por iso este ciclo condúcenos a mellora continua ou Kaizen. ¿Sí? Permítenos mellorar continuamente os nosos procesos a través da súa aplicación constante. Vale. Nesta diapositiva vemos as fases con un maior detalle. Vale? Primeiro debemos identificar un problema, un erro ou unha non conformidade. Vale, é dicir, debemos identificar que problemas ou oportunidade de mellora hai na empresa. Isto como podemos identificar, por exemplo? A través de focus group ou brainstorming. Como dixen, hoxe non vou falar de ferramentas, pero estas dúas ferramentas son dúas potenciais elementos que nos permiten identificar eses problemas ou oportunidades de mellora na empresa. Vale, unha vez que temos identificadas as melloras, temos que facer unha matriz para deses principais problemas da empresa, tratando de identificar o problema ou problemas principais, por exemplo, a través dunha matriz de riscos. Vale, unha vez que temos identificados eses riscos clasificados, vamos a definir cales son os obxectivos e os responsables para alcanzar eses obxectivos. Analizamos e podemos determinar as causas e orixen a través dun diagrama de causa-efecto ou diagrama de Ishikawa para identificar cales son as causas de ese problema, vale, ou esa oportunidade de mellora que identificamos. Desenvolvemos as alternativas de solución e determinamos que alternativas vamos a levar a cabo. Vale, non se trata de atacar todo á vez, vale, a través do diagrama de Pareto, do principio de Pareto, podemos identificar que actividades
terán un maior impacto, vale? Sabedes que o diagrama de Pareto sempre a regla 80-20, vale? Que un 20% do que sea vai provocar o 80% da resposta ou do problema. Entón, se actuamos en moi pouquiños aspectos, moi probablemente o impacto sea moi elevado, vale? Unha vez que temos a parte de planeación, vedes que a parte máis detallada, porque é moi importante planificar moi ben, ven a parte de facer, vale? Implementar as accións planificadas. Implementamos esas accións, vale? Formamos o persoal, controlamos as medidas que se van implantando, introducimos modificacións ou axustes, porque o que planeamos inicialmente non se adecúa, identificamos aspectos que a súa vez non eran importantes inicialmente, pero despois sí que se convertiron en esenciais. Entonces, executamos o planificado. Vale, unha vez que rematamos esa execución, que facemos? Pois verificamos, revisamos os resultados respecto aos obxectivos marcados, vale? Verificamos que os resultados das melloras, vale, na proba, funcionaron, vale? Iso facémolo a través de indicadores, de acordo? O próximo webinar que desenvolveremos en marzo vai sobre indicadores, sobre KPIs. De acordo. Entón, hoxe non me vou parar moito, pero bueno, comentar que os indicadores deberían ser efectivos, eficientes e adaptables. Efectivos, que cumpran cos obxectivos, sobre todo de cara ao cliente, de acordo? É dicir, de cara ao obxectivo que se queran alcanzar e que o cliente valora, que xera valor para o cliente, pero tamén eficiente, é dicir, que non o faga a calquer precio, senón que o faga consumindo o menor número de recursos posibles da empresa. De acordo? Podemos facer un servicio de atención ao cliente super espléndido, pero dedicar o 90% do noso tempo só a atender ao cliente. Claro, iso non é factible. De acordo? E debe ser, ademais, adaptable, é dicir, que se pode ir adaptando aos cambios que se van producindo, tanto internos como externos, vale? Tanto internamente na empresa como externamente no negocio ou na actividade que desenvolvemos. Por último, unha vez que verificamos que as solucións que implantamos e desenvolvemos funcionan, pois debemos adoptar as medidas necesarias para que esas melloras non se perdan, vale? Designamos responsables e créanse manuais, créanse procedementos, capacítase o personal e difúndese esa información e se establece un plan de mantenimento. É dicir, tendemos a estandarización. Volverei a este concepto dentro de un pouco, vale? Porque me parece moi importante e, ademais, onde está o potencial desta ferramenta. Vale. Vale, tiña actividade. Vale. Para entender mellor o concepto de mellora continua do ciclo de PDCA, vou poñer 3 exemplos. Para este primeiro exemplo, temos un caso dunha fábrica, que a parte de fabricación quizáis sea a máis sinxela de entender. Temos un caso dunha fábrica que ten unha taxa de produtos defectuosos do 10%, é dicir, de cada 10 produtos que fabrica, un sale defectuoso. Entón, o obxectivo deste ciclo de mellora na fábrica vai ser reducir o índice de defectos, pasalo do 10 ao 6% en 5 meses. Vale. Paso inicial na parte de planificación, pasamos a analizar e realizamos un análisis causa-raíz, o diagrama de Ishikawa, e identificamos diversos factores que contribúen a esa tasa de defectos, o 10%. Vale? Realizamos unha clasificación deses erros a través do diagrama de Pareto e os dous principales erros son a calibración das máquinas e a falta de capacitación do persoal. É dicir, eses dous problemas influen, creemos ou consideramos que influen moito neste 10% de erros, vale? Entón, que plantexamos? Plantexamos implementar un programa de recalibración semanal de equipos e imos capacitar os operarios e operarias en técnicas de calidade, de acordo? Facemos iso e executamos ese plan. Como temos o mellor varias líneas,
o seu sería probala nunha das líneas, vale? Para evaluar a efectividade do que estamos plantexando. Registramos os datos durante, imagínate que se son 5 meses, pois os 2 primeiros meses, puxen aquí, non? Os 2 primeiros meses. Durante os 2 primeiros meses comprobamos como está influindo na produción, vale? Comprobamos que os datos verificamos, vale? Que os datos mostran que os defectos diminuíron ao 7%, é dicir, non chegaron aos 6 que tiñamos plantexado. Por qué? Porque tamén só actuamos en 2 problemas, de acordo? Só actuamos en 2 problemas. É dicir, hai outros problemas que influyen co cal, pero fijarvos, xa baixamos dun 10 a un 7, só actuando en dous aspectos, vale? Nesa línea piloto. Entón, identificamos as áreas de mellora adicional. Ademais, nesta parte de verificación, mírase, oye, ademais do que fixemos ou do que identificamos, vale, vemos que a implantación dunha ferramenta de monitorización automatizada permítenos mellorar permitiríamos mellorar o resultado obtido. Entón, escoitadesme ben, verdade, Carolina? Sí, perfecto. Sí, perfecto, vale, gracias. Porque parecía que se me iba a rede, perdón, vale, máis cosas, vale. E actuar, estendemos o programa a toda a planta, vale? E establecemos un sistema de revisión trimestral para asegurar a continuidade deses cambios. De acordo? Entón, isto, como irades, é un proceso. Que pasaría? Que este proceso volveríase a repetir e volveríamos a seguir mellorando, vale? E aquí xa influiríamos ou xa actuaríamos neses outros aspectos que influen nesa taxa de erro para melloralos. Outro exemplo. Por exemplo, neste segundo exemplo temos unha tenda online e gustaríanos mellorar o servicio de atención ao cliente. Vemos que un dos principais aspectos que influen nesa calidade percibida do servicio dos nosos clientes é o tempo medio de entrega. Vale, entonces, reducir ese tempo medio de entrega que está nos 8 días, vamos a tratar de baixalo a 4 días, en 3 meses, vale? Analizamos as principais causas de retraso nas entregas e identificamos dúas: unha logística ineficiente internamente e problemas de comunicación cos proveedores, vale? Temos dous aspectos de mellora moi importantes, vale? Como podemos, que plantexamos? Vale, reorganizar a xestión de inventarios e automatizar as notificacións cos proveedores para tratar de dar resposta aos dous problemas que identificamos, vale? Implementamos os cambios de software na gestión de inventarios e un piloto de mellora na cadena de suministro cos nosos proveedores, vale? Cos dous principais proveedores, pois establecemos un piloto de mellora na cadena de comunicación, vale? Capacitamos ademais o personal da empresa no uso do software utilizado nese novo software de xestión de inventarios, de acordo? Por si unha parte da capacitación dificilmente, vale? Moi ben, unha vez implementado todo isto, analizamos o impacto desas melloras, damos de un plazo de 2 meses, ao cabo deses 2 meses, comprobamos e os resultados que amosan, pois que o mellor, neste caso, a entrega baixou a 4 días, é dicir, que no 70% dos pedidos xa temos o período que queríamos, que é 40, é dicir, nos quedan un 30% que non se cumple. Entón, ademais, nesta fase de verificación, identificamos que algúns pedidos con destinos máis lexanos, vale, todavía experimenta retrasos. E por que é debido isto? Debido a que os proveedores logísticos que temos actuais, vale, que nos envíos de proximidade ou de milla cero funcionan mellor, vale, mentras que nos de longa distancia funcionan peor. Vale, axustamos a estrategia para incluir a todos os proveedores, vale? En vez de solo piloto con eses proveedores principais, ahora xa metemos a todos, e ademais contratamos un proveedor logístico específico para os envíos de longa distancia. É dicir, para eses envíos de longa distancia que temos o problema que os nosos proveedores ou empresas logísticas actuais non traballan, teñen máis dificultades, vale, buscamos uns específicos.
E o mismo, volvemos a implementar esas revisións mensuales de desempeño logístico para optimizar que se manteña no tempo esa mellora que identificamos. Por último, terceiro exemplo, temos unha asesoría que quere mellorar o tempo de resposta ás consultas formuladas polos seus clientes, é dicir, quere incrementar o grado de satisfacción dos seus clientes e mellorar a súa eficiencia, no seu proceso de resposta aos mesmos, vale? Menos recursos, menos tempo, menos custe, maior rendibilidade, vale? Entón, o planteamento desta asesoría parece lógico, non? Entón, reducindo o tempo de resposta de 48 horas, baixalo a 24 en 3 meses, vale? Identificamos as principais causas de retraso nas respostas. Cales foron esas causas? Pois, primeiro, a falta de organización na asignación de tarefas, é dicir, non está moi claro quen ten que facer, quen ten que responder ou quen ten que deixar de responder, e non temos un sistema centralizado para xestionar as solicitudes dos clientes. De acordo? Entón, plan de acción, que propoñemos? Propoñemos implementar un sistema de xestión de tarefas e consultas a través dun software CRM, por exemplo, vale? Establecer procedimentos para asignar as tareas de forma máis eficiente, que quede claro quen ten que facer que en que momento. Ademais, proponse crear unha base de datos interna con preguntas con fax, non? Con preguntas e respostas frecuentes, de acordo? Para, se hai unha cuestión que os clientes nos plantean recurrentemente, que sea moi sinxelo contestarlle, vale, a mesma. Implementamos o sistema CRM e facemos un piloto con un grupo de asesores para 40 clientes durante 2 meses. É dicir, que non veñan todos os clientes, sino que só seleccionamos unha parte desas consultas que plantean os clientes para ver cal é o tempo medio de resposta aos que van polo sistema que nos establecemos, co CRM, coas fax e os que non, de acordo? Capacitas ao personal para o uso dese novo software CRM e damoslle as novas directrices para a xestión das consultas, é dicir, para que vayan nutrindo esa base de datos de fax, non? De acordo? Despois de 2 meses, analizamos o tempo por medio de resposta ás consultas e os resultados que nos amosan, pois que baixou a 28 horas, das 48 baixamos a 28, non baixamos as 24 que nos gustaría, pero sí que reducimos bastante, non, esas 16 horas o tempo, 16, non, máis 20, perdón, baixamos esas 20 horas, vale? Entón, observamos algunhas consultas que ainda requieren un tempo significativo e nesta parte de verificación identificamos por que esa serie de consultas requiren, vale? Aquí a parte do análisis dos datos, de ter información é moi importante. Pois a falta de documentación interna e actualización da base de datos. Se tuviéramos eses datos na base de datos de preguntas e respostas frecuentes, moi probablemente esas preguntas podíamos responderlas moito máis axiña. Vale? Entón, unha vez que verificamos que os resultados funcionan, ampliamos o uso de CRM a todos os asesores da empresa e actualizamos a base de datos de preguntas frecuentes para que todos poidan acceder á mesma, vale? Establecemos un sistema, un proceso de revisión trimestral para asegurar que os tempos de resposta sigan reducíndose ou polo menos que non se incrementen, de acordo? E se manteña a calidade, sobre todo se manteña a calidade de atención aos clientes, vale? E ademais asignamos un responsable, isto é moi importante, para asegurar ese mantemento, esa actualización continua, vale? Como vedes, 3 exemplos moi distintos, desde unha parte de fabricación a unha parte de servicios, que é máis sinxela, vale? E agora pasamos a comentar principais barreiras e facilitadores para a implantación. De acordo? A realidade das PEMEs, vale? A mellora continua, non falla por falta de metodoloxía, porque sabides que a metodoloxía non é compleja, senón que existen unha serie de barreiras e facilitadores que impiden ou facilitan a súa aplicación. E miredes que cada un deles pode ser a súa vez barreira ou facilitador, depende como sea en cada empresa, vale? De momento, implicación da dirección, iso primeiro, vale? Establecese como punto clave para a implantación e mantemento da mellora contigua. A dirección ten que apostar e creer na mellora contigua. Iso é un paso moi importante, vale? Necesidade de medir
vale? Sin medida non pode haber mellora, de acordo? É dicir, temos que os indicadores vannos dicindo, vannos indicando a calidade ou non das intervencións, das melloras que imos propoñendo. Entón, medir, fundamental. Fixar os obxectivos, vale? Deben ser en base ás medidas, deben ser fiables e deben estar centrados, eses obxectivos, nos resultados. Deben estar acordos cos obxectivos globales e pactados entre os equipos. É moi importante aquí a composición interfuncional dos equipos. De acordo? Despois volverei a isto tamén. Necesidade dun líder, na terminoloxía moitas veces fala dun champion, é dicir, de alguén que funcione como coordinador, como facilitador, vale? Alguén que execute, que apoie, que esté pendente, que teña capacidade de orientar, de formar ao equipo, vale? Nas implantacións que se queren facer. Entón, estas son as primeiras, perdón, non sei por que, agora sí, vale. Máis barreiras, máis facilitadores, implicación do persoal, peza clave na sostenibilidade da mellora continua. Non só se quere que executen o que se planifique ou as melloras desenvolvidas, senón que deben ser tamén unha fonte de ideas e parte do proceso das melloras. É dicir, na parte de planificación, todo o persoal debe participar. Por qué? Porque é o que vai desenvolver as melloras. É o que sabe o día a día das actividades, é dicir, debe implicarse nese proceso de mellora continua, desde o principio ata o final. Vale, recursos, como calquer programa ou actividade dentro da empresa, para que teña éxito, debe estar dotado de recursos, vale? Debe estar dotado de recursos de financeiros, de persoal, de material, da que solo sea as persoas, o tempo das persoas, como sabedes moi ben todos e todas, costa as empresas. Entón, debemos dotalo de recursos. Se non hai recursos, dificilmente poderemos desenvolver un proceso de mellora continua. Vale, confusión de conceptos del Lean Manufacturing con mellora continua. Lean Manufacturing é unha forma máis básica, eliminación sistemática, vale, reducindo, simplificando moito, dos derroches, é dicir, dos desperdicios, das pérdidas, dos residuos. E moitas veces confundimos o Lean Manufacturing ou as ferramentas básicas de Lean coa mellora continua. De acordo? Digamos que o de mellora continua é un pouco distinto, vale? É aplicar ou implementar melloras de forma continua. Estructura organizativa. É necesario contar con equipos transversais, interfuncionais, o que vos decía, non? É dicir, se queremos mellorar o servicio de atención ao cliente, só sería comercial? Non. Tamén tería, por exemplo, logística. Sí, a logística está en contacto cos envíos, entón nós podemos levarnos moi ben co cliente, ser moi agradables co cliente, cerrar unha venta super estupenda, pero despois dicimoslle que en 7 días ten o produto e o produto tarda 3 meses. Cal é o nivel de satisfacción dese cliente? Super baixo. Por culpa de comercial? Non, por culpa da logística. Vale? Entón, esa parte de interfuncionalidade é moi importante, vale? Ademais, o equipo debe ser autónomo para tomar as súas propias decisións, no sentido de que ao mellor o reto planteado ou o problema identificado inicialmente pode sufrir modificacións porque o equipo decide, de acordo? Entón, aclarar as funcións e o organigrama do equipo é moi importante. Vale, que máis? A necesidade de metodoloxía, a creación da metodoloxía é moi importante, vale, para facilitar a extensión desas melloras, desas melloras, perdón, a prácticas da empresa. É dicir, debemos coller a metodoloxía e adaptala ás características da nosa empresa. Non se trata de coller e aplicarlas e máis, senón que temos unhas certas características, somos unha empresa moi grande, somos unha empresa mediana, somos unha empresa pequena, debemos adaptar esa metodoloxía ás nosas propias características. Choque de culturas tamén, vale? O que para min é suficiente
para outra persoa non é suficiente. Para o que a min é normal, para outra persoa non é normal, vale? Entón, esas boas prácticas non ten por que ser un estándar uniforme para todo o mundo mundial, non? Senón que para solucionar eses problemas o que debemos é facer formación, vale? Tratar de comunicar e plasmar de unha forma axeitada esas boas prácticas para toda a organización e para todos os traballadores e traballadoras, vale? E despois, por último, esa resistencia ao cambio, non? Está claro, sempre hai esa barreira que levamos 20 anos facendo isto así. Hombre, pois o mellor, sabes, vai sendo hora de cambiar por unha parte, pero por outra, por que non tratamos de melloralo, vale? Entón, o cambio implica modificar hábitos, rutinas, que iso sempre vai a ter certa oposición por parte dos traballadores e traballadoras, vale? Entón, temos que tratar de reducir esas friccións o máximo posible. Vale, beneficios de aplicar o ciclo de mellora continua, o PDCA, pois trae beneficios claros. O primeiro, que o ciclo de Deming promove unha cultura de mellora continua a través de repetición sistemática do ciclo, vale, continuamente, é dicir, desenvolvemos o ciclo, unha mellora, establecemos un novo estándar, co cal o estándar anterior vese superado por ese novo estándar, sí? Se repetimos ese ciclo, isto facilita unha evolución constante e vamos optimizando os procesos e acadando niveis de calidade cada vez máis elevados, vale? Pasando en ese momento desde un estándar inicial a un estándar que é superior, vale? E pasa a ser a norma dentro da empresa. Entón, isto é moi interesante. Tamén pon especial énfase en comprender e satisfacer as necesidades e as expectativas da clientela, é dicir, do cliente, e involucrando ademais a este na fase de planificación, recollendo a súa retroalimentación, adaptándonos os nosos produtos ou servicios en función dos seus requerimentos ou das cousas que nos vayan comunicando. Entón, a orientación ao cliente volvese un aspecto fundamental que podemos alcanzar a través desa mellora continua. A toma de decisións basadas en datos, pois, é dicir, as tomas de decisións informadas basadas a través da recopilación e análisis de información relevante durante todas as fases de execución e verificación. A nosa empresa pode identificar patróns, tendencias ou oportunidades de mellora. Como vamos a ter todo moi ben medido, vamos a identificar que aspectos son mellorables e ademais temos a medición da súa evolución. Vale, reducción de costes e desperdicios. O ciclo de Deming impulsa a reducción de custes e desperdicios, axuda a identificar ineficiencias, redundancias e actividades que non, por exemplo, algo moi importante, actividades que non achegan valor aos procesos. Unha actividade que non achega valor a un proceso, que hai que facer? Sustituíla rapidamente, se non nos aporta valor, vale? En liña coa filosofía Lean, desperdicio é todo aquilo que consume tempo, recursos ou esforzo, sí? Sen xerar valor aos clientes, vale? Ao eliminar esas actividades, tarefas ou pasos que non son necesarios, vale? E optimizamos os recursos, a empresa pode facer un uso máis eficiente dos recursos e, por tanto, se consumimos menos recursos, o que vamos a incrementar é a rendibilidade da empresa. Vale, por último, implica todo o persoal da organización, dende a parte da dirección, mandos intermedios, o persoal, vale, debe implicar fomentando un maior sentimento de pertenza e compromiso, como dicíamos, desde a parte de planificación, vale, a parte de final de verificación, de actuación, sí, permítenos que as persoas, que os traballadores e traballadoras participen activamente na toma de decisións, ademais achegan ideas,
promovemos a innovación, refórzase o compromiso, é dicir, todas as propostas son evaluadas, vale? E, ademais, cobra especial relevancia no traballo nos equipos eses interfuncionais, non? Nos que participan perfis de distintas áreas da empresa e permite distintas visións, vale? Esa visión transversal de todo o proceso, vale? Permite unha análise máis completa de toda a actividade, vale? Permite a coordinación, unha mellor coordinación interna e contribúe a que esas solucións que aportamos sexan máis sólidas e sostibles no tempo. Se movo de tempo, vale. Por que debemos utilizalo? Porque as persoas tendemos a buscar solucións rápidas. É dicir, cando temos un problema, buscamos unha solución. Pero a primeira solución, que suele ser a que nos sirve, non sempre é a mellor. Entón, o PDCA obríganos a... Vamos a pararnos, vamos a pensar, vamos a probar, vamos a medir. Vale? É dicir, ademais é unha metodoloxía sinxela precisamente por iso quizáis funcione moi ben, vale? Entón, se queremos aplicalo na nosa empresa, planificamos, facémolo, comprobamos os resultados que funcionan, aplicámolos. De acordo? Deixo-vos aquí uns enlaces a outros webinars que desenvolvemos no marco da Oficina Económica de Galicia, que me parecen interesantes, vale? Sobre todo a de creación de protocolos, fluxos e estandarización de procesos de traballos, porque está moi relacionado con isto, pero tamén o da tecnoloxía, que hoxe en día as tecnoloxías, as TICs, facilítanos moito esa labor de medición, de control e de seguimento. Vale, e por último reiterar, a Oficina Económica de Galicia, en que vos pode axudar? Podemos axudar en moitas cousas, en financiación, que necesito financiación por un proxecto, que subvencións, que préstamos hai disponibles, quero renegociar débedas cos bancos, cun banco, teño varias débedas, quero unificalas, que aspectos teño que ter en conta, perdón. Avais, necesito avais para a empresa, como podo? A elaboración da web, que aspectos debo contemplar? Quero mellorar a miña imaxe corporativa, teño unha idea de negocio e quero facer unha avaliación ou ver se é factible. Quero mellorar a comunicación interna da miña empresa, que aspectos debo contemplar, por onde podo empezar? Teño dúbidas cun requisito ou normativa legal. O mismo, vou preguntar a Oficina Económica de Galicia. Tan sinxelo como cubrir o formulario, darlle a enviar solicitude e xa está. Xa nos poñemos en contacto con vos. Bueno, hasta aquí. Moitas gracias polo voso tempo e pola vosa atención. Nada, hoxe o que, como me pasei un pouquiño de tempo, non sei si mandarvos se tendes moitas cuestións, farámos chegar desde a oficina, faremos chegar a presentación e recomendoos eso, que mirades os webinars anteriores e que asistades aos siguientes e que aproveitedes a Oficina Económica de Galicia, vale? Para plantexarlle todas as cuestións nas que vos poidamos axudar.